Que tal, como están? Como estades? Moi boas tardes. Se mirades agora o reloxo, veredes que son as Conexión Galicia en punto. En punto, en directo, se estades agora na G2. E se pasan das 12:30 da noite, estades na canle, na primeira, na principal da televisión de Galicia, será as Conexión Galicia, pero en diferido. Tamén nos gusta que nos vexades aí. E martes, son as 6:30, e o día no que nos atopamos con vos neste programa, nunha semana esta na que aínda, a pesar de que é martes, parece que levamos xa como 15 días de semana porque están pasando moitas cousas, están pasando moi rápido. Digo no tema da actualidade, sobre todo na actualidade política. Eu quero comentar, darlle contexto a todo isto que está pasando nestes últimos días, nestas últimas horas, e o que vai vir ao longo de toda esta semana. Non estou soa, porque senón non tería gracia, non tería sentido. Javier Casqueiro, que tal? Moi boas tardes, como estás? Xornalista galego en Madrid. Moi bons días, non. Buenas tardes. Ya no sé ni onde vivo. Digo que é en directo, pero a ver, dinos que hora é, Javi. Estos son las 12 de la noche, ¿no? No. A 6:30. No hagamos bromas con esto, que luego la gente se nos mosquea, ¿no? 6:30. Javi, moi boas tardes. Buenas tardes. Paula Chouza, que tal estás? Xornalista galega tamén en Madrid. Dinos ahora, veña. Tamén a 6:31. Ah, vale, que iba a decir, a ver se agora todos ides dicir a 6:30, entón xa perdería a gracia. Ricardo Colmenero, que tal? Moi boas tardes, xornalista del Mundo Galego tamén. Dime ahora, anda. Boas tardes, sí, seguen sendo 31 minutos, sí, exactamente. É unha moi boa hora para presentar a Bieito Rubido, director del Debate. Como estás, Bieito? Xornalista galego tamén en Madrid. Moi ben. Según o meu móvil, é 31 todavía. Bueno, non acabo de pasamos deste minuto ata chegar a 32, no meu teléfono tamén pone 31. Parece que ás veces o tempo pasa moi rápido e que todo é moi efímero. Todo o contrario do que sucede cando tiramos lixo na montaña, por exemplo. E digo isto porque estas imaxes que estamos vendo son do Everest, a montaña máis alta do mundo. Está vendo un problema, non é novo, é de hai tempo xa, pero cada vez é maior. Está vendo tal cantidade de xente que está subindo o Everest, están deixando tanto lixo sen recoller, que está sendo realmente un problema. Hai case 100.000 kilos de lixo sen recoller e espallados incontroladamente no Everest. 100.000 kilos de lixo que é o que produce a cidade da Coruña de lixo nun ano. 420 kilos de basura producimos por persoa cada ano, pois no Everest hai 75-80 toneladas de lixo. Hai unha norma que obriga ou recomenda aos escaladores baixar con mínimo 8 kilos de lixo abaixo. E iso lles permite recuperar unha fianza que depositaron antes de subir de 4.000 euros. Que está pasando? Que a maioría dos escaladores, ou moitos dos escaladores, sí que baixan con 8 kilos de lixo do que recollen, pero recollen ese lixo nos campamentos da parte máis baixa, os que están máis pretos da parte baixa. Polo tanto, os campamentos que están na parte máis alta seguen sendo os máis complicados de limpar. Está habendo agora unha campaña de uso de drones para recoller o lixo que está na parte máis alta. Bueno, pois sempre, ou non sempre, ás veces, no Conexión Galicia, damos pinceladas de noticias que nos parecen curiosas, que nos chaman a atención, e neste caso tamén, bueno, na medida do posible, queremos tamén sensibilizar, non de que se subimos o Everest recollamos o lixo, porque o Everest o mellor non podemos subir, pero sí que temos a capacidade de recoller todo o lixo que producimos cando imos ao monte, a montaña, ou estamos en lugares onde non é fácil de sinxelo recoller ese lixo. Se falamos de lixo e de boas prácticas, temos que mirar o Mundial de Fútbol, porque hai unha afección esa, os xadeiros xaponeses da selección do Xapón, que estiveron outro día presenciando un encontro do seu país, do Xapón, con Países Baixos, e recolleron o lixo que produciron cando estaban vendo ese encontro. Chama a atención esta imaxe, pero é certo que non é a primeira vez, ni moito menos, que estes afeccionados recollen todo o lixo que producen. Xa ven que, ademais, vemos estas imaxes nos que parece que ata están pasando un momento distendido e divertido. Polo tanto, darlle ese toque de exemplaridade tamén ás afeccións nese ámbito da recollida do lixo que se produce, pois tamén está ben pola nosa parte. Eles falan da cultura do respecto a todo. Din os xaponeses que é importante respetalo absolutamente todo, ata iso, ata o lixo que producimos, recollelo. Non sei que pensades destas dúas novas, así curiosas, orixinais ou, cando menos, non sei, vistosas. Paula. A min chámame a atención o do Everest porque coido que
das últimas décadas en algo avanzamos foi na concienciación sobre a reciclaxe e ademais a todo aquel que lle guste a montaña tende a respectala moito, entón chámame a atención. Tamén é certo que todos sabemos os que suben ou subimos algunha montaña o esforzo físico que supón ir máis cargado, pero en todo caso pois moi benvida a iniciativa dos xaponeses. Claro, e pensei que ibas a dicir a iniciativa de pagar os 4.000 euros por baixar os 8 kilos de lixo, que a idea parece boa e que tería resultado, pero claro, a xente colle o lixo cando está na parte máis baixa, Ricardo. Sí, non deixa de ser unha consecuencia, dúas consecuencias, unha de que cada vez somos máis, de que cada vez, ao ser máis xente, facer máis turismo e volverse o Everest máis accesible, pois máis xente, máis persoas, máis turismo, por desgraza máis lixo, pero sí que é verdade que é unha desgraza e non casa, como dicía Paula, coa conciencia e o amor á natureza que debería ter a xente que quere subir o Everest. E os dos xaponeses, pois, tiven a sorte de estar aproximadamente un mes en Xapón e impresionoume a forma de ser que teñen, por suposto, as cidades impecables. Neste caso, cando o que é humillante para eles, o que é unha vergoña, é precisamente deixar o lixo, non recollelo. É dicir, o que eles se autoimputan, non? Como unha forma de que non deben estar no mundo. Unha responsabilidade social, ao final, non? Sí, o feito de que deixar aí a súa propia basura é o que lles molesta realmente, non recollelo, senón que alguén pense que deixaron iso. Javi, o importante das normas sociais establecidas, non? Como ás veces nuns países, cando miramos, abrimos a fiestra, vemos o que están facendo outros, neste caso están lonxe os xaponeses, pero sí que ás veces sí que nos marcan unha liña, non? Que non é tan complicado facer as cousas ben. Pues no es tan complicado. Yo creo que lo que nos delata es hasta qué punto, sobre todo cómo nos llama la atención, ¿no? Que ellos hagan eso, porque nosotros no estamos acostumbrados. En los estadios de fútbol, yo voy mucho al fútbol, los estadios de fútbol se quedan al final del partido como un lodazal y nadie hace nada, ¿no? Y la verdad que a mí también me llamó muchísimo la atención porque nadie les ordenó nada, se pusieron organizadamente con sus bolsas a retirarlo todo. Me pareció una muestra de civismo espectacular que nos revela hasta qué punto nos quedan pasos por dar. Vieito. Sí, eu creo que o cuidado do noso entorno é fundamental, estamos todos de acordo en iso, pero efectivamente en Oriente hai cada vez unha maior concienciación. Eu acabo de estar fai apenas un mes en China e a verdade que tanto a capital, Beijing, como Xangai é espectacular a limpieza desas dúas cidades que non o era. É dicir, que cando unha sociedade se impón ter en concreto Xangai é espectacular. Pero, por exemplo, é que non hai unha sola pintada. Madrid está chea de pintadas. Creo que tamén unha falta de respeto do patrimonio común dos cidadáns, todas esas pintadas, porque a veces podes decir, unha pintada artística, non, son pintadas de todo tipo, fundamentalmente hai como unha especie de egocentrismo e de narcisismo de tipos que poñen o seu nome aí constantemente, o seu nome por todas partes, non? O seu mote, en fin, a mí é unha pena ver como as cidades a veces non son cuidadas polos seus propios cidadáns, non só o campo, que por suposto, sino o propio territorio urbano. Madrid é un mal exemplo neso. Por exemplo, insisto, as dúas cidades que estiven en China chamoume poderosamente a atención, máis como se están enchendo de flores para humanizar todas as rúas, etcétera, etcétera. Claro, ali, como te desmandes, xa sabes o que pasa. Sí, eso tamén é certo, non hai cousas boas, pero outras que non son tanto. Entón, esa reflexión de Vieito, pois pareceme interesante, non? Podemos ter a concienciación tanto en eventos ou en espazos inusuais, como pode ser, por exemplo, a facer algo extraordinario e excepcional que é subir o Everest, pero tamén podemos ter xestos de concienciación e de ben global, digamos, por exemplo, cando facemos algo habitual ou pouco relevante que é ir a ver un partido de fútbol. Algo pouco relevante non, todo o contrario, moi relevante, está pasando nestas últimas horas, estáse cocendo, estáse procesando a nivel internacional, é unha moi boa nova que queremos comentar, unha pincelada, vou pedir a cada un, do inicio da tregua dese proceso de pacificación de fin do conflito bélico entre os Estados Unidos e Irán. Javi. A ver, yo lo que pasa es que tengo tantas dudas después de haber anunciado tantas veces estas treguas, estos plazos. Me voy a esperar al viernes
Voy a ver si efectivamente se firma por todas las partes, si todo el mundo asume el comunicado con lo que dice, si se lleva a cabo, si Israel lo respeta, si Netanyahu no mete la pata, si Donald Trump no quiere celebrar algún festejo especial con algún tipo de acontecimiento extraño, y me voy a mostrar un poquito prudente hasta la próxima. Escéptico Javi Casqueiro, pero ten motivos para selo, porque non é a primeira vez que se anuncia algo similar e que despois retraese por completo. Donald Trump está dicindo nestas últimas horas que ve factible que o pacto sexa definitivo con Irán, de pacificación, dicimos, en 60 días, Vieito. Sí, o galla se acerto porque foi unha guerra que, a verdad, os europeos afectounos moito e efectivamente, a veces parece que incluso nos propios Estados Unidos non había un certo consenso con isto, pero xa se sabe que a alianza norteamericana cos xudeus é moi forte e iso explica gran parte das razóns polas que probablemente Estados Unidos embarcou nesta guerra que, insisto, a Occidente veulle moi mal. Irán é unha dictadura teocrática onde non se respetan os dereitos humanos, etc. Pero, claro, hai moitos outros lugares no mundo onde se dan as mesmas circunstancias e non se intervén, non? Pero, en fin, a repercusión deste conflito na economía de todo o Occidente foi enorme, está sendo enorme. É certo que nada máis que co anuncio de que se chega a un acordo xa baixa o petróleo, pero a desfeita que se fixo xa está feita. A desfeita xa está feita. A ver se é certo, eu creo que sí. Eu creo que é difícil que esta vez non... O que pasa é que é certo que ali non se amañou nada, ao contrario. Dá a impresión de que en Irán está agora máis radicalizada o que a parte da garda revolucionaria e este réximen teocrático onde imaginadevos que aquí os que mandaron foron os cardenales. Pois isto é o mesmo, vaise a radicalizar todavía máis. E eu creo que Israel tampouco amañou o seu problema, que é efectivamente a amenaza permanente de Irán. Paula, optimista ou escéptica? Escéptica tamén, e ademais creo que esta tregua o que sinala e o que pon de manifesto é unha derrota de Estados Unidos, que ainda non sabemos por que entrou na guerra, pero se a guerra foi pola democracia, pois a democracia non chegou a Irán. Parece que Donald Trump foi arrastrado a esta guerra por Netanyahu o que leva insultando semanas, co cal eu creo que Estados Unidos sae debilitado, a súa economía sae debilitada pola inflación, el tiña un desgaste moi grande tamén nas enquisas que de cara ás eleccións de medio mandato de novembro non lle viña nada ben, tiña que acabar con isto canto antes, pois o fai o día do seu 80 cumpleanos, para máis gloria de Donald Trump, un Donald Trump que dirixiu toda esta guerra a golpe de con tweets e mensaxes ameazando con exterminar a poboacións enteiras, que é o mandatario de Estados Unidos, e que non se nos pode esquecer isto. Ricardo. Sí, quedo coa idea tamén de todo isto final, para qué? Non é soamente neste conflito, senón en moitos outros, pero neste especialmente quedas coa sensación de por que non chegaron a un acordo antes de empezar a bombardear, porque o marxe dos mortos, evidentemente, das colas que vimos nas gasoliñeiras, pois non, outros efectos non, máis alá daquelo que podemos sufrir todos, incluídos nós aquí en Europa, non vexo outra cousa. Entendo tamén a posición de Israel, porque de aí a fragilidade, de aí que ni sequera sirva o que se firme o venres, que nada que apareza nun papel, tal cual esta situación, no caso de Israel vai sofocar as ambicións dos seus veciños. Bueno, pois veremos o que pasa, falan os tertulianos deste venres, porque aí a data marcada será en Suiza, en principio, onde se vai a asinar ese preacordo de paz, ese fin da escalada bélica despois de máis de 3 meses. Veremos se é certo, pero tamén é un tema capital a nivel global que nos afecta a todos e que, pois, desde aquí tamén queríamos comentar. Non quero falar de guerra, pero tampouco se pode falar de paz últimamente no Congreso dos Deputados, cando menos o que sí podemos dicir é a guerriña que nos están dando os deputados e as deputadas nestas últimas horas e os cambios que está habendo no Congreso dos Deputados por movementos estratégicos. Temos a sorte de que está Javi Casqueiro con nós, que traballas diariamente, habitualmente no Congreso. Esta mañá estabas no Congreso dos Deputados. Que pasou, Javi? A ver... Danos contexto, contanos un pouco, ponos...
pero desde luego que ruido y bronca y conflicto y situación, digamos, muy extraña en el Congreso de los Diputados, ¿no? Yo tengo la teoría, yo creo que lo hemos comentado aquí algunas veces, de que estamos en un evidente fin de ciclo, pero en el que no hay alternativa para cómo salir de esta situación, ¿no? Entonces estamos ante un callejón sin salida en el que algunos de los partidos, tanto socios del gobierno como de la oposición, intentan hacer como que hacen muchas cosas, pero en realidad no nos movemos del tablero y seguimos más o menos ahí enquistados con un gobierno que va sacando cositas, pero no grandes leyes, no los presupuestos, etcétera, ¿no? Pero contanos qué pasó, por qué estamos falando agora hoy disto? estamos hablando de esto pues porque Junts ha registrado una enmienda a una moción que había planteado la semana pasada el Partido Popular sobre la situación de vulnerabilidad que tiene el Gobierno en general, especialmente en el área económica. ¿Qué es lo que quiere decir esto? Quiere decir que tú cuando presentas una situación de este tipo, a la semana siguiente lo concretas en una moción y ahí los partidos pueden introducir modificaciones. En este caso, ¿qué es lo simbólico? Que lo haya hecho Junts a una moción y a una intervención, una interpelación del Partido Popular, porque no es lo normal, no es lo que suele suceder. ¿Y qué es lo que hemos interpretado todos? Que había ahí un acercamiento, que había un pasito, como me decía hace un rato uno de los miembros del equipo de Feijóo, ¿no? Ellos interpretaban que ese movimiento de Junts era un pasito, no se sabe muy bien hacia dónde, porque luego cuando les preguntas a Junts o al PP si esto puede significar una moción de censura, rápidamente te dicen que no. ¿Qué es lo que planteaban en esa moción? Bueno, pues que el presidente del Gobierno convocase anticipadamente las elecciones. O sea, pues no tienen muchas más opciones. ¿Y qué es lo que ha pasado? Que la mesa del Congreso le ha dicho a los partidos que lo planteaban que esa prerrogativa de anticipar las elecciones la tiene por la Constitución fijada el presidente del Gobierno. Con lo cual, mucho ruido, mucho aleteo de mariposas, estábamos todos interpretando cualquier salida, pero la realidad es que no va a haber esa votación, esas enmiendas no se van a aceptar para votar, sí se van a discutir mañana, con lo cual vamos a ver un escenario parecido a una cuestión de confianza, pero sin votación ninguna ni repercusión ninguna. De calquera xeito esa votación, se producira, que parece que non se va a producir, tampouco obrigaría a nada, porque No a sería decisión de, claro, non é vinculante, a decisión de convocar eleccións é do presidente do Goberno. Imos ver nun vídeo un pouco condensado o que acaba de explicar Casqueiro. Pedírano varias veces, S'han de convocar eleccions. pero nunca antes por escrito. Agora Junts registrou unha emenda a unha moción do PP en que lle pide a Pedro Sánchez que adiante as eleccións. Si hemos hablado con Junts, no hemos hablado, ha sido casualidad. Porque tamén o PP registrou nas últimas horas unha emenda semellante. Os socialistas non cren nas casualidades. El acto de mayor cobardía política de los últimos tiempos. Pero saia unha ou outra, Se va a tener que votar de facto una cuestión de confianza. a manobra colleu por sorpresa ao Goberno. No comparto ese planteamiento que hace Junts. De votarse, forzaría aos socios a posicionarse. A nosotros no nos parece que en este momento sea adecuado tener elecciones generales. Aguantar panada es tontería. Si Pedro Sánchez pierde esta votación, va a tener que convocar elecciones generales. Pedro Sánchez polo momento descártao. Le corresponde a él en exclusiva decidir cuándo se convocan. Es decir, ni Junts, ni el PP, ni el Congreso de los Diputados puede adoptar esa decisión. O mediodía, un pouco antes, saía a noticia de que Junts ia a propoñer que este xoves mesmo os grupos votaran se querían ou non adianto electoral. Despois a Cámara rexeitou esa enmenda, finalmente parece que todo quedou nada, en cuestión dun par de horas, Vieito. Sí, bueno, eu creo que hai que entender isto dentro da normalidade do xogo dunha democracia. O goberno está acorralado, con unha situación probablemente inédita no tempo que le hemos vivido. Onte, curiosamente, eran 49 anos dende que se celebraron as primeiras eleccións democráticas e libres despois da morte de Franco, e estamos nun país que leva medio século de democracia, xa é tempo suficiente, e isto é un goberno que está acorralado e unha oposición que trata de sacar os seus réditos, tanto o Partido Popular como Junts. Junts tomou esta iniciativa, eu creo que non a creo, porque Junts está a vivir un momento... Junts, como xo dixo Otegi a semana pasada, é dicir, esta é unha ventana de oportunidade, dixo Otegi, e eu por iso non creo nin en Junts, nin no PNV, nin en Esquerra, nin en Bildu. Eles están encantados. Sánchez e este goberno é o mellor goberno posible para os partidos que no seu obxectivo e nos seus estatutos levan por diante a independencia dos seus territorios.
Por tanto, probablemente nunca atoparon un presidente que colaborase máis con eles como este. Ata o punto de que agora un dos debates internos e incluso de estrategia de cara ás vindeiras eleccións é empezar a plantexar a idea dunha nación plurinacional, un Estado plurinacional, non? Para ser máis correctos. Por tanto, digo todo isto para decir, eu non creía cando pola mañá me dixeron oye, que os de Junts piden, eu pensei, isto é ca boca pequena, probablemente sabían que iba a evolucionar como evolucionou, non? Efectivamente, pois, vamos, forma parte do xogo democrático. Sí, pensas que igualmente a presentaron ou puxeron todo isto sobre a mesa sabendo que non sairía adiante, que non ia sair adiante o de adianto electoral porque non é vinculante, pero... Teño a certeza, pero teño a intuición de que probablemente, é dicir, eu volto a dicir, é que eles están encantados, mas están moi pendientes de que se conquira finalmente a amnistía para Puigdemont, e eu creo que saben que este é un momento para eles. O status quo actual a Junts vai ben. Paula, pensas que Junts o que quere sair na foto permanentemente? Bueno, queren sair na foto, sí, pero a decisión da mesa coido que é discutível, porque unha cousa é que ti non teñas a prerrogativa... De feito, desde Junts están advertindo que van recurrir esa decisión. Sí, efectivamente. Unha cousa é que non teñas a prerrogativa para convocar eleccións e outra que non poidas pedilo. Entón, bueno, eu creo que foi un quero e non podo, e a realidade é que si poden, si teñen a ferramenta, si teñen a moción de censura, por que non se poñen de acordo co PP? Bueno, pois porque Junts sabe que no curto e medio prazo está morto fora de Cataluña. Para min, este movimento responde a esa necesidade permanente de afastarse dun goberno efectivamente desgastado nun momento no que a Alianza Catalana está moi forte en Cataluña, no que eles non pintan nada na gobernabilidade catalana, cun Illa que tamén ten os seus problemas para gobernar e aprobar orzamentos, etc., pero que aí está, eles non pintan nada, saben, ademais, que despois das seguintes eleccións xerais desaparece a súa importancia. Coido que estes 3 anos tiveron un foco e unha incidencia na política española que non van ter en moito tempo, é un suicidio político, o que sería para eles, coido, apoiar unha moción de censura co PP. Mais alá diso, tampouco entendo, por exemplo, a postura de Gabriel Rufián, que quere dicir cando di que aguantar para nada é tontería. Bueno, entón, que vai facer Esquerra Republicana? Vai, de feito, apoiar unha moción de confianza? Bueno, eu penso que esa mensaxe era máis que nada un por se acaso, non sei xa que acaben sumíndose todos, eu de momento vou tomando tamén posición, non sei xa que isto cambie rapidamente e vai a quedar fora como a única persoa que está apoiando a este goberno, non? Un pouco... Eu teño a sensación de que Rufián vai levitando polo Congreso sen saber moi ben cal é a súa propia estrategia. Sí, exactamente. Neste momento, como aparecía dabas esta situación, pues evidentemente non vas a ir inmediatamente a defender a estabilidade, non? Porque tampouco é que leve moito tempo defendendo esa estabilidade, entón, por se acaso, empezan a haber movimentos que non se eu que estea apoiando a situación, non? Que estamos a ver un pouco especialmente xudicial, que supoño que falaremos logo. Pero no caso de Junts, eu sí que estou a favor da decisión que tomou a mesa do Congreso. Penso que a xente xa está cansada tamén de tanto paripé, de tanto simbolismo, de tantas expresións dos cansos que estamos deste goberno, do mal que o fan, de para que seguen. Sin embargo, como ben explicou a mesa, non tanto que o presidente teña, sexo que teña a potestade da moción de confianza, senón precisamente hai outras fórmulas, como moi ben decía Pachi López, moito menos cobardes, non? Entón, parece que Junts está permanentemente buscando calquera fórmula que non signifique nin presentar nin apoiar unha moción de censura presentada polo Partido Popular e por Vox. Entón, sí que sería unha votación entretida, pero simbólica. Eu penso que a xente xa está cansada de símbolos e penso que é o momento de dar pasos valentes. Junts non creo que vai a dar pasos valentes e, por suposto, sería un erro por parte de PP
do Partido Popular, da dereita ou da oposición, PP, Vox, quen queira presentar calquera tipo de moción, cando agora mesmo, pois como nos partidos de fútbol, non? Agora mesmo o reloxo está contando o teu favor, non tes ninguna presa, é cuestión de tempo que o goberno de Sánchez caiga ou que lle chegue a súa hora o ano que ven. Non sei se alguén quere cerrar este tema con Sí, unha más que reflexión. simbolismo, yo creo que lo que dice Ricardo es así, pero es más que simbolismo, es que la gente está harta de paripés. Es decir... Quen é esta xente? La gente, digo, los ciudadanos. Nos, todos. Todos, A sociedade, queres sí, dicir? Sí, con respecto a la clase política y lo que estamos viendo en el Congreso. Y ahí valdría también, para lo que dice Paula, de Rufián buscando un lugar en el mundo, el PP que no sabe tampoco qué hacer, si ir hacia adelante, hacia detrás o hacia el medio, quedarse o marcharse, el gobierno que nos quiere vender que hace cosas, pero en realidad son cosas muy menores, porque leyes importantes pues no puede hacer, como decía también Vieto. Estamos en una situación, por eso te decía, más de paripé, ¿no? Todo el mundo intentando dar una sensación que no es real. Por eso decía que hay un cierto fin de ciclo, pero al mismo tiempo realmente salida no hay, porque nadie se va a atrever, por supuesto, a hacer una moción de censura para darle un regalo ahora mismo al gobierno, porque la perdería la oposición, y el gobierno tampoco. Y los aliados es verdad que estamos notando, Paula también trabaja en el Congreso a diario, y hace ya tiempo que estamos notando esa sensación de que se quieren desmarcar, pero un poquito. Que no seamos nosotros los culpables de que esto se vaya al garete. Claro, que é certo que todos os grupos ou a maioría están pedindo eleccións, pero tamén, claro, sempre que está no Congreso pedindo eleccións, corres o risco de que haxa esas eleccións e que ti perdas o sitio no Congreso. Que non as gañes, vamos. Non? Entón, claro, é claro que tamén tes que o mellor aguantar o que tes. Sí, pero no caso de marchar, tamén o que dicía Paula era non ser o último en marchar. É dicir, se de repente todos empezamos a baixar do barco, eu non vou ser o último que apoie este goberno de Sánchez. Entón, esa situación de incertidume, ou todos a vez, quen vai primeiro, vou un pouco, a ver canto vas ti, e chegamos a esta situación na que eu penso que agora mesmo o máis cómodo para todos é esperar que chegue agora, o ano que ven. Que é cuestión de meses, tampouco... Claro, que hai días ou momentos, Vieito, no que esta reflexión de Ricardo é así, hai que esperar porque a cousa xa vai rematar polo seu propio ciclo, pero de repente pasan cousas como a desta mañá, que finalmente quedan nada. É como un suflé que sube e baixa constantemente e ao final parece que, pero non. Bueno, porque estamos, a verdade é que estamos nun tempo moi anómalo, Hoxe a portavoz do goberno negouse a responder 7 preguntas dos xornalistas. Isto non é normal, isto non é usos e costumes dun goberno democrático, non? Despois do Consello de Ministros, dis na roda de prensa. Sí, no Consello de Ministros, a portavoz do goberno, Elma Sáez. É dicir, estamos nun momento que, efectivamente, Zapatero viviu probablemente uns momentos bastante menos complexos que os de ahora, e veu a necesidade de convocar unhas eleccións. Felipe González tamén no ano 94, tamén no 96, veu esa necesidade. O normal, se non tes presuposto desde fai 3 anos, é dicir, en toda a legislatura, e tes unha situación tan frágil no Congreso dos Diputados depois de non gañar as eleccións, pois, home, bastante sentido tería ter convocados unhas eleccións. Pero non quere. Eu creo que Sánchez é consciente de que cada día na Moncloa é un logro, e aí vai a estar, porque pensa que daqui ao ano que ven vai ter tempo de que a xente esqueza todos estes escándalos, 2, que ao mellor surxa algunha situación que lle poida beneficiar, e despois outra, en fin, as sombras que hai agora mesmo sobre o voto exterior, unha serie de cousas que xeneran certas inquedanzas na opinión pública. Eu insisto, nunha democracia normal, pasou en Austria, que por unhas enquisas que se publicaron nunhos xornais que se demostrou que as pagaba o canciller, tivo que dimitir. Pasou en Alemania, onde Scholz non conquiriu que lle aprobaran os orzamentos e dimitiu. Pasou en Portugal, onde Antonio Costa, que demostrou ser máis inteligente que Pedro Sánchez, veu a oportunidade por unha sombra sobre o seu xefe de gabinete dimitiu e, en fin, que é unha práctica habitual que o propio Boris Johnson no Reino Unido por 2 festas no COVID abandonou o seu posto. Eu creo que por la salud democrática deste país sería bon que lle deran a voz á sociedade, pero Sánchez está disposto a manterse aí, se pode incluso máis alá
do límite legal, que é o 23 de xullo do ano que ven, o 23. Digo, do 27. Do 27, pero a mellor forza, porque non sei se hai unha sofisticación legal que permite ir despois do verán, que eu tamén parece mellor, porque no verán é moi mala data para convocar eleccións. Pero sexa como sexa, eu creo que estamos vindo, eu non lembro un momento como este, non lembro, de anomalía democrática. Mais que a data en concreto onde remata, eu penso que metiches unha variable que é interesante, que é a posibilidade de que Pedro Sánchez acabe atopando, deixando pasar o tempo, unha gateira na que vésese beneficiado por calquera circunstancia, a máis mínima que poida aparecer. Porque agora mesmo, é dicir, só pode ir a peor co panorama social. Entón, se de repente, deixando pasar o tempo, como a peor que sigamos a peor, tampouco vai a pasar nada, porque non lle van retirar os apoios, eu penso, chegando, non sei, a niveles de... Dio Otegi dixo clarísimo, dixo, isto é unha ventana de oportunidade, como vamos a perdela? A niveles extremos, non pode pasar guerrero, pero sí que pode aparecer, deixando pasar o tempo, non se me ocorre cal, pero claro, que deixar a Pedro Sánchez usar o seu manual de resistencia ou incluso a súa maxia de que aparezca calquera cousa que de súpeto vesese beneficiadas, que temos que lembrar que fai 3 anos, nas eleccións de xullo, prácticamente Feijóo xa estaba nomeando ministros. Xa había filtración, xa había noticias nas que se suxería un gabinete de Feijóo. É dicir, non é que Pedro Sánchez non tivera máis mínima posibilidade, pero tiñense que dar unha serie de carambolas e unha serie de combinacións que precisamente déronse. E aproveitou moi ben, en 2 semanas foi capaz de remontar dunha forma espectacular, tal cual viña. Entón, esa capacidade milagreira de Pedro Sánchez, se ele atopa unha gateira, unha situación, unha circunstancia que lle beneficie ou que perxudique a oposición, aí vaise botar de cabeza a convocar eleccións. E cabe tamén a outra posibilidade, que canto máis tempo tarde en convocaro, maior sea a derrota, que foi o que lle pasou a Zapatero. Eu lembro cando en novembro do 2009, un sociólogo das empresas, entonces eu traballaba no ABC, díxome, cada mes que pasa está perdendo 2 escaños. Efectivamente, Feijóo ou Rajoy foise a 180 e tantos, non? 184, me parece. Eu penso que xa neste momento, xa tal cual é a situación, xa o PSOE xa está para os moi cafeteiros. Eu penso que xa superar este chan non sei se será posible. Facendo política ficción, que eu creo que tamén é importante a cita do Consello Federal do día 27 de xuño, porque unha das cuestións polas que creo que Pedro Sánchez non pode chegar ata o final é a presión que ten de todos os alcaldables e os alcaldes agora mesmo. Comunidades autónomas, non? Tamén comunidades autónomas, pero aí realmente xa non teñen, salvo Paje, a verdade é que... Bueno, ten de Asturias. Efectivamente, Barbón, sí. Pero fundamentalmente os alcaldes, que están moi preocupados. Pero facendo política ficción, un bon momento, o mellor, podería ser novembro. Facelas coa campaña de Estados Unidos, utilizando a bandeira internacional, o mellor así, e o mellor, ainda que non parece polo estreo de onte, pero se a selección española dá algunha alegría, o estado de ánimo da poboación española tamén pode cambiar. Non sabemos o que pode pasar, porque como todo vai tan rápido, e non especialmente de maneira moi razoável ou racional, pois, quen sabe. Vai moi rápido, dicía o inicio do programa, aínda hoxe é martes, pero están pasando tantas cousas, e tan rápido, como di Paula, a nivel de política, de actualidade, que parece que un día son 3 ou 4 días e que é permanentemente hora punta da información. Estamos pendentes os xornalistas desde onte pola tarde da decisión que tome o xuiz Peinado que leva o caso Begoña Gómez, agora xa rematou a instrucción e pasa a Audiencia Provincial de Madrid, que vai ter que decidir se abre ou non xuízo oral con xurado popular contra a muller do presidente do goberno. Pero é que Peinado está pendente de decidir, ou cando menos de comunicar a súa decisión, porque non sabemos se xa o decidiu, aínda ten prazo, pero podería facelo tamén de maneira inmediata onte pola tarde, cando rematou esa comparecencia de Begoña nos xulgados de Praza de Castilla, pero non o fixo. Estamos pendentes de que decida se lle retira o pasaporte a muller do presidente do goberno, se obriga a Begoña Gómez a comparecer cada 15 días nos xulgados e se lle proíbe a muller do presidente do goberno sair de España sen a autorización xudicial. Son condensados as medidas cautelares que está pedindo a acusación
Popular contra Begoña Gómez. Imos a escoitar o abogado de Acto Ir. Y frente a Begoña Gómez y Cristina Álvarez, lo que hemos pedido es la retención del pasaporte y prohibición de que se emita nuevo pasaporte, la prohibición de salida al extranjero y el deber de comparecer ante los juzgados cada 15 días, el día 1 y el día 15 de cada mes. Además, para Begoña Gómez hemos solicitado unas medidas económicas, unas medidas reales, cautelares reales, consistentes en que no pueda disponer de las participaciones de la sociedad, no pueda disponer de las marcas que tiene registradas y no pueda disponer ni hacer uso del dominio web, donde, bueno, pues objeto de la investigación judicial precisamente. ¿Y ello por qué? Porque sostenemos que tienen todas esas realidades un contenido económico y, por tanto, si lo vendiera, transmitiera a tercero, pues pudiera perjudicar las posibles condenas económicas que pudiera haber. Pois o xuiz Peinado está pendente de dicir se acepta todas ningunha desas medidas cautelares que piden, e ademais tamén a acusación popular pide 24 anos de cadea para Begoña Gómez, lembremos, polos presuntos delitos de malversación, tráfico de influencias, corrupción nos negocios e apropiación indebida, Javi. Toda la instrucción de este caso desde hace 2 años, con 5 citaciones ya a la mujer del presidente del gobierno, me han parecido una barbaridad desde el minuto 1, ¿no? Pero incluso lo de ayer también me pareció otro ensañamiento innecesario, ¿no? O de esperar a non pronunciarse. No, y por lo que dicen expertos judiciales, si tú has terminado una instrucción y tienes claro que lo vas a llevar a juicio, llegas, citas a las partes, escuchas mínimamente y tomas una resolución. No me voy a casa en autobús, como lo vimos ayer con el bonobús, por la Castellana, y dejo a ver si este plazo de 3 días que tengo para tomar se quema un poquito más la imagen de la mujer del presidente del gobierno, ¿no? Y digo que es una instrucción rara, por no decir otra palabra. En cualquier caso, sí es una instrucción expansiva en la que ha estado desde el inicio buscando cualquier recoveco, de cualquier contratación, no contratación, máster o no máster, software en la Complutense o no software, alumnos, patrocinadores, cartas de recomendación sobre asuntos que, si vas al fondo de la realidad, cuando vas a las acusaciones de los delitos que se le imputan, estamos hablando de que en el caso de lo que habría ganado la mujer del presidente del gobierno por esos trabajos, habrían sido entre 19.000 y 20.000 euros, el software de la Complutense se lo ha quedado a la universidad, las labores que hizo la asesora en la Moncloa se podrán cuestionar más o menos, pero yo, claro, llevo muchos años haciendo información política de presidentes del gobierno, he tenido esa suerte y ese privilegio y he conocido todos los presidentes del gobierno con asesores haciendo todo tipo de trabajos. Y cuando digo todo tipo de trabajos, algunos incluso más cuestionables en el nivel personal que estos que estamos hablando. En fin, me parece que ha sido toda una aberración, y ya la petición de los abogados, en este caso del abogado de Acto Ir, pidiéndole a la mujer del presidente, que vive en la Moncloa, el lugar seguramente con más policías y seguridad que hay en España, que 24 años de cárcel y la posibilidad de que se le retire el pasaporte porque entiende que hay riesgo de fuga, claro, me parece ya el estigma máximo de la aberración de un caso como este. E que esa pregunta, precisamente, fixémola onte algúns xornalistas que estábamos aí nese corrillo facendo esa entrevista ao abogado de Acto Ir, dicíamos, pero se justamente Begoña está escoltada, vigilada, controlada en cada momento, se sabe onde está. Eles dicían exactamente o contrario, precisamente por iso, como ten, digamos, alfombra vermella para ir onde queira, ten a posibilidade de ir escoltada, eles dicían, podería fugarse escoltada, Ricardo. Home, sí, eu penso tamén como Casqueiro sería unha exageración non chegar a este punto. Tampouco é que Peinado pareza que lle teña moito cariño, pero eu vexo moi difícil de argumentar que existe esa posibilidade. Pero sí que en canto aos feitos, é certo que moitas cousas quizáis peca de naif, non polo feito de que outros presidentes ou outros políticos puxeran os asesores a facer traballos persoais ou de tipo privado, quere dicir que estea ben. Entón, pois, que lle tocara a Begoña Gómez, pois mala suerte. Haberá que mirar efectivamente o tema da asesora e, sobre todo, o tema do tráfico de influencias, que insisto, eu vexo moi naif, porque o feito de deixar por escrito as probas demostra, digamos, a inocencia ou a ignorancia ou a boa fe da propia Begoña no sentido de que para que necesidade tes de deixar por escrito unha recomendación, por exemplo, cando estás a dormir na cama co presidente do goberno.
Que decir, non hai ninguna necesidade de deixar pruebas por escrito, pero insisto, eso non quere dicir que estivera ben feito e ao final pois se ten que ir a xuicio e que xulgarse, por suposto, e se ten que ser condenada ou o que sexa, por suposto, que vaya para diante, pero penso que o das medidas cautelares é unha exageración. Bieito, Fruxiaxeas, pensas No, que son vamos a ver, axeitadas? eu é que teño, eu tamén levo moitos anos, 45, ni máis ni menos, facendo xornalismo. O caso Urdangarín foi moi semellante a este. A diferencia é que a él si lle fixeron facer o paseillo a él, e máis a entonces súa dona, a infanta Cristina, e máis o xuiz Castro, que despois se presentou por Podemos, xuez de instrucción, como Peinado, pois Castro desoiu a Fiscalía, que lle dixo que non había que imputar non imputar, sino procesar a infanta Cristina, a Fiscalía por unha banda, a Abogacía do Estado e a Axencia Tributaria. 3 organismos do Estado lle dixeron que non había que procesar e sentouna no banquillo, e ali estivo sentada no banquillo. Entón, claro, temos unha doble vara de medir, escandalizámonos moito. A Complutense onte presentou unha nova querella contra Begoña Gómez, a Complutense, xa non é acto ir, foi a propia universidade, e non é certo que o software se quedara a Complutense con el. De momento está a nome dela, a nome de Begoña Gómez, o famoso software que se fixo. Que as cantidades non son relevantes, sí, pero estamos, como sempre, a Lucía Figar fixeron a dimitir, que era conselleira, por 1.500 euros, e arruinaron a carreira para sempre. A Camps eran 4 traxes de 400 euros, e tamén abandonou e acabouse a súa carreira política. Entón, claro, aquí temos unha doble vara de medir, cando é por un lado parecenos moi exagerado, cando é por outro parece... O mellor son exagerados os dous bandos, pero algo terá que reflexionar a propia sociedade española cando efectivamente nos escandalizamos moitos con un caso e non con outro. Insisto, esta señora tuvo, das 5 veces citadas, faltou 2, compareceu solamente 3, e unha delas fixo na propia Moncloa. O sea que tampouco tuvo bastantes privilexios frente a calquer cidadán normal, e sempre dixemos que aquí naide estaba por encima da lei. Naide. E tampouco nin estaban a familia do rei Xoán Carlos, nin está a dona do presidente do goberno de turno. Efectivamente, nin está por enriba da lei, pero non creo que sexan asimiláveis o caso Nós e o caso Begoña Gómez. E dito cal, eu creo que o xuiz Peinado, estou completamente de acordo co que dicía Javier, está a querer manter o foco un pouquiño máis. Non podemos esquecer que levou esta investigación tamén a moita velocidade, porque se xubila en setembro os 72 anos. Entón, este último intento de permanecer no foco, inda que sexan 24 horas máis, cando todos pensamos e compartimos que é surrealista pensar que a dona do presidente do goberno poida destruir probas ou marchar do país, etc., non ten, eu creo, nin pies ni cabeza, e despois dunha instrucción que foi efectivamente excesiva, extravagante, que parte dunha denuncia todo dunha organización ultra baseada en recurtes de prensa, moitos deles que xa se amosaron falsos, e tamén, cando tamén quedou demostrado que non houbo enriquecemento por parte, efectivamente, por parte de Begoña Gómez. Entón, todos sabíamos, ademais, que a vai levar a xuízo oral con un xurado popular. Este último paso é... Ten que decidilo a Audiencia Provincial de Madrid. Esa é a intención, ou digamos o desexo, o proceso, unha vez que remata a instrucción no tribunal, o caso que leva Peinado, e agora é a Audiencia Provincial de Madrid quen decidirá, probablemente decidirá que se abre ese xuízo oral con xurado, pero veremos. Pero vamos, que este último paso era absolutamente innecesario. Sí, pero non era só o xuiz Peinado, decir, o feito ao final, tamén hai a audiencia, tamén toma as súas decisiones, decir, non é só el. Sí que entendo que a ver, eu non podo ser crítico, non me gusta. Como profesional sí que podo xulgar os feitos, pero non perseguir a un xuiz por perseguir o delito, non? Como efectivamente comentaba lle pasou o xuiz Castro, non? Entón, nese sentido, sí que debemos mirar os feitos, se é verdade que hubo malversación, tráfico de influencias, se de verdade pasou con outros presidentes, pois que se investigue tamén, pero no caso de Begoña Gómez, se ao final as probas son as que son, e unha vez que remate e digamos que é inocente, culpable ou que sea, pero sí que eu penso que sobre todo, cando e por iso considero correcta a comparación que fixe Beito,
É dicir, cando un xuiz ademais de primeira instancia de instrucción, como foi no caso de Castro, que, por certo, recibiu a oferta de Pablo Iglesias, pero o que aceptou foi Illanes, que tamén está vinculado ao caso Noz. O Castro non quiso ao final saber nada de Podemos. Eu penso que sí que é loable que traballen, que investiguen e que efectivamente os poderosos e os que teñen o poder legislativo ou están no poder legislativo poidan estar, igual que calquera cidadán, a merced das decisións da xustiza sen recibir presións nin de outros partidos, nin do goberno, moito menos dos medios de comunicación que temos que xulgar os feitos. É que os estados de dereito en democracia é o problema que teñen, que tocan a todos. Napoleón decía sempre que non había naide máis poderoso que un xuiz de instrucción en París. El dicía... Napoleón. Sí, claro, decía, claro que el que inventou o código napoleónico, decía, non hai nada máis poderoso que un xuiz de instrucción. E, efectivamente, un xuiz de instrucción é o que ten, ordena investigacións, etc. Efectivamente, eu creo que, dentro do meu punto de vista, a descalificación permanente de Peinado non foi unha boa estrategia, dentro do meu punto de vista, porque hai unha parte da sociedade que pensa que efectivamente houve un aproveitamento. Bueno, pois o xuiz Peinado, que está en proceso de decisión, ou cando menos de comunicar públicamente esa decisión, de se lle retira, entre outras cosas, o pasaporte a Begoña Gómez. Está todo isto pasando nunha semana xurídicamente moi intensa, segue en marcha a publicación, digamos, ou como podemos dicir, cando sae o sumario a luz, a publicación do sumario, estamos falando do caso Leire, que a Unidade Central Operativa da Garda Civil continúa investigando, continúa documentando esas probas recollidas na sede Ferraz, no despacho de José Luis Rodríguez Zapatero. Vai declarar mañá Zapatero pola mañá na Audiencia Nacional, está chamado polo xuiz Calama. Pero antes imos escoitar a directora da Garda Civil, a Mercedes González, que esta tarde comparecía no Senado precisamente no marco da investigación do caso Leire, desa presunta trama de corrupción que trataba de influir nos procesos xudiciais que atañen ou atañaban o Partido Socialista ou a contorna de Pedro Sánchez. Que no he participado jamás, nunca, en ninguna trama o conspiración contra la Unidad Central Operativa, ni contra la Unidad de Delincuencia Económica de la UCO, ni contra cualquier otra unidad de la Guardia Civil. Ni, por supuesto, contra ningún agente del cuerpo, ni influenciada por la señora Díez, ni por ninguna otra persona. No he participado jamás, nunca, en ninguna campaña de desprestigio contra la Unidad Central Operativa, contra la Unidad de la Delincuencia Económica de la UCO, ni contra cualquier otra unidad de la Guardia Civil, ni, por supuesto, contra ningún agente del cuerpo, ni influenciada por la señora Díez, ni por ninguna otra persona. Pois era as palabras da directora da Garda Civil negando absolutamente calquera tipo de relación en materia de influenciar nas investigacións, nos axentes da Garda Civil, da propia Garda Civil, que é o que está en cuestión, Paula. Bueno, non coido que non agardávamos que dixera o contrario. Primeiro de todo, para min, unha cousa que é fundamental, hai xa case 2 semanas que sabemos desas reunións con Leire Díaz, que foron durante un ano negadas polas autoridades, e a min, ademais de que comparecera nunha comisión política no Senado que se está a mezclar, ademais, cunha investigación xudicial, entón non entendo moi ben o sentido. O que me gustaría é que a directora da Garda Civil respondera as preguntas dos xornalistas, non dos partidos políticos e dos señores senadores, porque ao final os periodistas non puidemos preguntar. Houve un comunicado o primeiro día negando que houbera esta implicación, pero o certo é que non temos ningunha garantía, non temos probas. Hoxe soubemos que, ademais, despois de comezar a investigación contra Leire Díez, seguíanse a mandar mensaxes entre elas. Non entendo moi ben tampouco o apoio pechado que fai o ministro do Interior, o que fixo tamén o presidente do Goberno o primeiro día. Paréceme que é moi sospeitoso, é unha práctica pouco habitual que unha persoa calquera, xa sabemos que non era unha persoa calquera, pero sí sabemos que tiña unha finalidade específica, que esa persoa puidera acceder a directora da Garda Civil. A min pareceme un feito de extrema gravidade e non entendo moi ben por que non se está a falar máis da posible dimisión de Mercedes González. Porque hai como moitas frontes abertas, o mellor, non? Non sei que pensades vos, Ricardo.
A mí o que máis me impresiona canto máis sabemos do caso Leire é no caso de levar a cabo unha operación deste tipo. Podemos decir unha operación de Estado, porque ao fin e ao cabo tratábase de presuntamente defender os intereses do presidente do goberno, ainda que se levara por parte do Partido Socialista, pero non quero falar de operación do Partido Socialista, que evidentemente está acreditado porque Santos Cerdán era o secretario de organización, senón unha operación de Estado. Isto, polo menos nas películas, facíase de outra maneira. É dicir, supoño que a idea é que o argumento que aínda se repite hoxe de que esta muller era Antoñita la Fantástica pode sostelo, pois precisamente porque non hai ningunha proba de reunións, pagos e toda esta clase de bueno, porque a xenda que estamos coñecendo agora, pouco a pouco haberá que ver cada punto por punto, coincidencias en tempo, ver se é certo, ver se non é certo, pero claro, se quere soster que esta muller é Antoñita Fantástica, é dicir, imos facer isto, pero cando a cousa se complique, cando teñamos que falar, se acabase descubrindo o pastel, que haxa suficiente base sólida para poder dicir que esta muller é Antoñita Fantástica, porque evidentemente ela andaba a facer cousas como unha tola por aí adiante tratando de axudar ao presidente do goberno porque era moi fan, non? Que é un pouco a base, pero claro, é que de repente non é que atopemos reunións ao máis alto nivel na sede do Partido Socialista pagos por parte da xerente, é que estamos a falar de que logo negas esas reunións e finalmente tes que demostrase que mentiches, e que efectivamente celebráronse esas reunións, é dicir, doblemente acaba sendo bueno, pues que a túa credibilidade a partir dese momento, digas o que digas, está polo chan e moito menos para ocupar un cargo institucional. Falas de Santos Cerdán, que foi número 3 do Partido Socialista, en teoría os papéis da UCO, da Unidade Central Operativa da Garda Civil, da a Cerdán como parte do líder desta presunta trama. Imos escoitalo estas últimas horas o que dicía sobre isto. Ni hemos montado ninguna trama, ni he hecho nada ilegal. Y espero que la justicia lo aclare todo. Muchas gracias. La UCO dice que es el jefe de la trama. Pues vuelvo a decir que no hay ninguna trama, ni monté ninguna trama. Totalmente. Y espero que la justicia lo aclare pronto. Muchas gracias. Gracias. Vieito, palabra xustiza está estes días en boca de todos. Bueno, é que, insisto, cando estamos nun Estado de Dereito, todos temos dereito á presunción de inocencia e que se demostre, e efectivamente eu creo que esta muller, moitas das anotacións, a min cítame, as anotacións que me cita aí son sorprendentes para min, o sea, quero dicir, pero cita moita xente, é dicir, para aparecer aí non quere dicir absolutamente nada. Eu, en todo caso, voltando ao da directora xeral da Garda Civil, hai que lembrar que hai un movimento en novembro do 24 que é a sustitución do DAO anterior e de todo o seu equipo, estamos falando dos profesionais, de todo o equipo de información, etcétera, etcétera, que é un movimento moi sospeitoso que entonces chocou, pero só os que observaban de cerca a Garda Civil, e agora explica bastante, porque claro, naquele momento xa se estaba investigando todo o caso de Coldo, etcétera, e probablemente por orden do xuiz pois non se informaba, como pasou con Pérez de los Cobos, non se informaba a parte política da Garda Civil. E a continuación houve o relevo do entonces director xeral e voltou de novo esta rapaza que é unha muller moi unida a Pedro Sánchez dende os seus tempos de concelleiros municipais no Concello de Madrid. Mercedes González. Entonces, bueno, decir, a verdade é que o mellor que o que podemos pedir todos é que se depuren responsables, que se aclaren as situacións, non? A ver, yo, centrando el tema de la directora de la Guardia Civil, que me parece especialmente grave. Una, por la parte judicial, estamos viendo ya que hay, te decías antes, levantamiento de secreto de sumario y algunos documentos que revelan que esta señora, para empezar, nos mintió sobre las reuniones, nos mintió sobre el conocimiento de esta fontanera, en fin. Hoy, eso por la parte judicial. Por la parte mediática estoy totalmente de acuerdo con Paula. Desde aquel día de comunicado con nocturnidad y alevosía en el que reconocía algunas de las situaciones y además no explicaba muy bien cómo se habían producido, no hemos vuelto a saber nada, excepto que efectivamente el ministro la ha respaldado. Decía que tuvieran encontros pero persoais, ¿no? Que no falaran nada del asunto. El presidente la ha respaldado y el ministro también. Y luego la tercera, que es la que quería subrayar, porque es verdad que en esa situación, a mí que me gustan las comisiones de investigación, que estoy a favor de ellas, hoy la he visto con un nivel de suficiencia, de seguridad en sí misma, de confianza en
en la exposición, he visto cómo respondía a todas las preguntas. Algunos de los comparecientes que hacen en las comisiones de investigación, sobre todo si el asunto está judicialmente como sin resolver, pues cogen que se adhieren a la situación. Esquivan un poco. No puedo hablar, mi abogado me ha dicho, no tengo nada que decir, el proceso está en marcha, etcétera, etcétera. No, ha respondido a todo, ha entrado incluso en el debate con el portavoz del PP, he estado viendo un poco en la comisión cómo se desarrollaba y me ha parecido una de dos, o lo tiene todo muy claro y muy asegurado, aunque hay algunas cosas que no se ha explicado muy bien, o nos está mintiendo de nuevo de una manera espectacular, porque realmente la manera en la que ha negado todo, cómo conoció a esta señora simplemente porque como estaba en correo le mandó un WhatsApp sobre la situación laboral y conflictiva, luego coincidieron y se tomaron, no comen ni toma café, pero se tomaron un té y no sé qué, todo era como una película que dices, vamos a ver, no puede ser verdad que me esté engañando de esta manera, pero tal y como estamos ahora mismo, yo ya no me fío de nada y simplemente digo que hacía mucho tiempo que no veía a alguien tan seguro y tan confiado de sí mismo en una comisión de investigación como hoy a Mercedes González. Como afrontará mañá ás 9 da mañá o interrogatorio, digamos, ou a comparecencia, a citación que ten Rodríguez Zapatero co xuiz Calama na Audiencia Nacional? Que pensades? Tedes 5 minutos. 5 minutos cada uno, un minuto. Vieito necesita máis. No, bueno, eu por ser moi breve... necesita máis. Exactamente, por ser moi breve, eu creo que o xuiz Calama actuou correctamente, pediuse un aplazamento de uno, e agora tan pronto apareceu a valoración de Ansorena sobre as famosas xoias, pidiu un novo aplazamento, e parece que tiñas bastante sentido que non lle dera, non? En fin, vamos a ver, para todos foi unha gran sorpresa o nivel de implicación, presuntamente, en situacións moi anómalas por parte de Zapatero. Había sospeitas sempre polos seus vencellamentos con Venezuela, pero que non sabíamos ata que grado se chegaba neste caso. A ver se se aclara tamén, volto a decir que é moi importante aproveitar estas situacións para que se aclare de verdad o que cada un fixo e que tamén se asuman responsabilidades, non? O abogado da defensa de Zapatero pedía que se adiara a esa comparecencia de mañá, ou cando menos que non se lle fixeran preguntas a Zapatero sobre o tema das xoias, porque a raíz de que saíra a luz ou de que o xuiz recibira a tasación desas xoias, lembremos, 1.300.000 euros, Zapatero, o xuiz incrementou os delitos en 2 máis contra Zapatero, un posible delito fiscal e un posible delito de contrabando. Entón o abogado dicía, entón a partir destes delitos dos que acabas de imputarme hai un par de días, preciso máis tempo para preparar a miña defensa. E o xuizo que lle di é que dá igual o valor das xoias, as xoias foron intervidas o 19 de maio, desde entón xa se sabía que eso estaba en marcha e que tiñas tempo para preparar a defensa. Además, engade o xuiz que se quere engadir ou achegar máis documentación, nova documentación ao respecto, poden facelo máis adiante. Sí, eu entendo a estrategia do abogado, saiulle ben a primeira, pero coido que retrasar máis a súa comparecencia só fai dano o Partido Socialista, que empezou apoiando moi fortemente e agora sí que amosan, polo menos en privado, moitos dirixentes preocupación. Por que? Porque sexa culpable ou non, ou condenado ou non, quen ten na súa casa ou no seu despacho, mellor dito, xoias por valor de 1.300.000, quen enchufa as súas fillas con contratos de 400.000. Xa non sabemos cal foi a implicación directa ou indirecta no tema de Plus Ultra, pero, de logo, non pinta ben, non pinta ben. Sí, o caso, tamén penso que o caso Plus Ultra, Venezuela, o que podía dicir el Pollo Carvajal en Estados Unidos, é o máis interesante, o máis forte. O máis espectacular, por suposto, son as xoias. Zapatero é moi bo no corpo a corpo en situacións de superioridade e de igualdade. Mañá vai ser moi interesante ver como é en situación de inferioridade ante un xuiz. A mí también me parece relevante eso. No, solo dos cosas. Una, con respecto a la decisión del juez, a mí no me parece afortunado porque es verdad que sobre esta pieza en concreto la abrió el pasado viernes, estamos a martes, y es determinante porque mediáticamente y socialmente ha sido brutal lo que ha significado para él. Y lo que están explicando en su entorno, y termino rápido, es que no tiene alguna de la documentación y que requiere un tiempo para recuperar esa situación en la que le regalaron de esa manera que no sabemos muy bien qué. Dicho ten que demostrar a trazabilidade de sen xoias. Ahora me he enterado de que hay una matriculación de las joyas, etc. No, y luego yo subrayo, yo creo que lo ha dicho también Paula y lo estabais diciendo ahora, al margen de esa situación,
para el Partido Socialista, para el presidente del gobierno, esto ha sido devastador. Yo creo que ha sido devastador y ya veremos cómo sale. Hay mucha esperanza. Hoy decía Patxi López en el Congreso, estamos deseando que comparezca y lo explique todo. Yo creo que en realidad ha querido decir, estamos deseando que salga de esto de alguna manera y nos permita a nosotros respirar. Bueno, pois nos non é que queiramos respirar, pero sí que lles dar a vostedes un pouco de aire, porque hoxe é o último programa desta temporada. O Conexión Galicia cumpre hoxe un ciclo de 6 temporadas. Queremos agradecerlles a confianza que nos prestan, que nos levan prestando durante estas 6 temporadas. Hoxe é o último martes desta temporada. En principio, a vindeira temporada, setembro, haberá tamén Conexión Galicia. Pero, bueno, a estas alturas, falar do que será en setembro é moito falar, e máis vendo que estamos vendo que todo vai moi rápido e que todo cambia moi rápido. Gracias, Javier Casqueiro. Gracias, Pablo Anchouza. Gracias, Ricardo Colmenero. Gracias, Vieito Rubido. Boas tardes, boas noites. Boas tardes, boas noites, porque si é pola tarde agora en directo e pola noite en diferido na principal canle da Televisión de Galicia. O principal para nós sempre sodes vos e vostedes, son vostedes. Moitísimas grazas. Dicimos, último programa de temporada, que vaya moi ben o verán. Igualmente, seguímonos vendo por esta casa, pola Televisión de Galicia a diario.